70 anos despois do levantamento fascista de 1936, unha pequena parte da sociedade segue reclamando xustiza á memoria e á dignidade dos milleiros de homes e mulleres que deron a súa vida pola democracia, a liberdade e a transformación progresista da nosa sociedade. O poder que había do nazismo e do fascismo italiano pesaron de unha maneira decisiva naquel momento. Nós sabíamos que aquí éramos un pouco de xoguetes da tremenda efectividade do fascismo e nazismo. O fascismo foi o peor que pudo... A guerra civil xa foi o peor da vida. Motivado que se mataron irmáns contra irmáns. Calquera lle quería mal a outra persona, solo pola novia ou por calquer cousa, a ala, ao paseíto. A humanidade non ten que perdonar nunca os crímenes que se cometen contra ela. Eso non quer dicir que sea vengativa, en absoluto, pero sí que a xustiza debe prevalecer en todo momento. E todos os que destruyen os factores de progreso e unha vida humana son delincuentes. Ahora, antes e despois. We'll be right back.